Pois a escuela antes, na nosa parroquia, meus padres xa foron á escuela, que houbo xa maestros, pero había algunhas parroquias que non tiñan maestros. Entonces, a escuela dáballe un do pueblo que fose un pouco listo, pois facíalles a escuela ás noites. E iban os mozos e as mozas, e os pequenos, todos iban á escuela deses señores que había normalmente así un en cada parroquia, sempre había un máis destacado. Pero nos meus padres xa contaba a miña madre como foron á escuela, e meu padre igual. Despois xa veu vindo, cando era xa eu, xa tiñamos maestro e maestra, que tiñamos as dúas cousas. Entón xa fomos, había algúns que non iban casa nada, porque os padres eran analfabetos e non entendían que debían mandar os fillos. Eu mandaronme sempre, non me sacaban por nada da escuela, arreglábanse eles para os traballos e eu fui sempre ao colegio. E despois, como non daquela non daban o certificado de que foras ao colegio, nin de nada naqueles tempos, eu fui a examinar cos de cuarto a Lugo, ao instituto. E despois deronme o certificado, claro.